O mal tempo fixo que os datos do turismo nas Rías Baixas e na Semana Santa non fosen excelentes e se sitúen nunha ocupación media do 68,3% fronte ao 85% que se acadou nas mesmas datas no pasado ano. Recórdolles que esta Semana Santa comezou coa ciclosenes explosiva Hugo e o Venres Santo coa ataneve a 30 km de Pontevedra. E todo isto sumado a que marzo do 2018 foi o mes con máis precipitacións dos últimos 10 anos, segundo as estacións meteorolóxicas da provincia. Pese a elo, pois os resultados foron mellores que os que estimábamos, 6 puntos e unha porcentaxe pois bastante importante, non, en relación a ese 62%. Por comarcas, o Salnés acadou unha ocupación do 58,13% e Pontevedra, a gran beneficiaria nesta Semana Santa, chegou a unha ocupación media do 83,5%. En Pontevedra, a ocupación rexistrou o 83,5%, polo tanto, foi a comarca que tivo mellores resultados. Incluso os propios representantes do sector sinalan que moita xente que tiña previsto ir, pois, por exemplo, ao Salnés, pois, finalmente veu a pasar os días a Pontevedra. En canto ao turismo rural, os resultados da pasada semana foron dunha ocupación media do 47,42% en toda a provincia. Pese a que os resultados na Semana Santa sexan peores que no pasado ano, o mes de marzo, en xeral, deixounos unha ocupación media do 43% fronte ao 40% do pasado ano.